Bueno, Martín. Que pasa? Hola. Isto é un asunto serio, Aquí estou totalmente consternado, mentres cabilo, mirando pola ventana. Pola finestra, Como está esa persona? Estou te vendo. Non vexo ningún tipo de bolsa, ningún tipo de cánido, por favor. Que alguén faga caso a esa persona. Sí. Adiós, hasta logo. Sí, eu xa quedo aquí na miña puta casa. Meu pai, claro, porque o meu pai reside na outra casa, esta casa da miña abuela, e cando se aburre, pues ven a asomarse ao balcón este para mirar. E entón onte, pues vimos a un tipiño e digo, ese vai no pillar a policía, Eso non leva nin, como decías tú, nin cánido, nin bolsa. Nin cánido, nin bolsa, é o único que se permite. Cánido ou bolsa. Bueno, hoxe estamos aquí ambos os dous serios, consternados, como decía Martín. Totalmente. Porque vimos de decretar fai uns días o estado de parola. Este estado serve para contrarrestar o que, Martín? O que? Pois esta barbarie, non? Esta barbarie que nos asola, non? E que nestes momentos de penumbra, merda, xa me movín. Pois temos que traballar todos xuntos, temos que colaborar todos xuntos, temos que remar todos xuntos para que isto, pois, para que a poder ser, se todo vai ben, sair antes do mes de agosto da casa. Sabes quen rema? Sabes quen se dedica a remar? Pois un dos nosos convidados de hoxe. É verdad, sí. Pois non a tirei por aí, pero non sí, por aí, pero ben tirado. Sí, fixeron. Remamos xuntos para crear que este estado de parola non é outra cousa que a nosa maneira de decir non é outra cousa que hai que se extraer da puta merda da televisión que nos din todos os días todo o malo do coronavirus que está a acontecer neste momento. Pois nós aproveitamos a cuarentena, eu sobre todo para subir programas antigos que xa ian facendo falta. Dios, que sede. E tamén pois para deixarse de amarillismo e para enredar. Efectivamente. Eso. Que bueno, ainda así imos falar do tema, pero dende outra perspectiva un pouco máis de cercanía. Hai que estar tamén informado, pero vamos efectivamente, a ver. De feito, vamos a ver, teño aquí a páxina das estadísticas. Isto é unha cousa, bueno. A min encanta. As estadísticas que, bueno, esta liña que sube wow. Pero non baixa de momento. Non baixa de momento. A curva temos agora mesmo en Galicia 1208 casos. Toma. Antes estamos en 900 e algo, subiu, como pon aquí, últimas 24 horas, subiu casi 300. Está perfecto. Bueno, pois señor, vostede siga paseando pola puta calle sen bolsa e sen cánido. Eu quero preguntar por que temos máis incidencia de casos que o carallo da Andalucía, que ten 9 millóns de habitantes Andalucía. E despois son eles os parvos, Despois os que lle rezan a un ser que non existe son os tontos, non? E os que lle dan besos a estatuas de madera. Bueno, eu que sei. Eu limito máis probas que temos aquí, que ahora mesmo en Andalucía son 9 millóns e teñen solo 400 máis que nós, según pon isto. Entón, bueno. Sí. Como te pillou a ti a cuarentena, Martín? A vida, fillo. Pois mira, a min a cuarentena pilloume, espera, vou dar un trago. Conta aí un chiste. É que teño moitísimas, non sei que pasa. Pois, a min pilloume, por exemplo, pillounos de improviso a declaración de Feijóo de que cerrou as clases en Galicia, que fixo adiantadamente a outros e fixo ben, e a partir dese día desarrollouse todo. Meu pai chamando, oye, vente para casa que, bueno, mira, non está isto para andar así como andas tú, que tú pues a mí pilloume así como andas tú. Pues a nós, bueno, a miña clase pillounos nun simposio, nunha ponencia maravillosa, que estábamos ali no edificio de ferro na facultad e tal, e xa se comezaba xa a vidilla da xente de non, por o grupo de clase pasaban que según que noticias, que tal e cual, e de repente saiu o home a palestra, saiu o home e dixo, mira, marchamos para casa cada un, o luns o venres mañá faced o que queirades, pero o luns non, acabouse. Entón, pois foi ese... No meu caso foi interesante porque cando nos decatamos foi despois dunha clase de audiovisual de guión, e estamos falando, por exemplo, nos pillounos ahora mesmo nunha asignatura na que temos que preparar 2 cortametraxes, pero de maneira profesional.
Entón estamos un pouco no aire. Pero, despois dunha clase de guións para debatir, non sei que, pillónos de improviso a declaración de Feixóo, e de repente dicimos, vamos falar co coordinador da asignatura porque a ver que carallo facemos. E dicíanos todo igual, dicíanos todos que a intención de casi de dilo matar. A ver, por favor, dinos que vamos facer, non sei que, digo, pois o home estará igual que todos nós dicindo, pois a ver que con afago eu que asignatura. Pero bueno, fomos onde el e dixo, iba ahora a facer unha roda de prensa e fomos aí todos os alumnos da puta asignatura a unha clase que parecía eso, a declaración dos medios da proclamación do presidente, que carallo. E así foi, a partir de aí desencadenouse todo. Voltei, o caos. E dentro do sábado estou na casa, por exemplo, creo que non salín nada para baixar o lixo un día. E así estamos. Eu aproveitei, cando foi? O domingo pasado, me parece. Non este pasado, o anterior. E despois, cando foi? O outro domingo tamén, baixei 2 veces solo a tirar a basura, 20 metros. Nada máis. E aquí estamos, maravilloso. Sí, imos darlle a sintonía. Comezamos, temos hoxe, non temos invitados en directo porque non resulta fácil con este tinglao, a máis eu son tonto e deixei a tarxeta de son en Pontevedra, entón estamos grabando como podemos, E é igual, isto non é para alardes técnicos. No, tampouco, alardes técnicos. Isto si non é outra apocalíptico. Isto si non é outra cosa, é alarde técnico. O sea, temos aquí un tinglao montado interesante que cada unha na nosa casa. Bueno, tamén é verdade. Tamén é verdade. Non é por ser modestos, pero si é verdade. Alarde técnico este tema. Un pifostio da hostia. Temos a 4 persoas, 3 amigos e un conocido por internet, un home... 3 persoas que quixeron colaborar para dicirnos cal está sendo a súa experiencia e interesounos porque moitos deles pois tiveron que interrumpir cousas vitales, traballos e caralladas así por esta pandemia que nos asola ahora. Entón, imos ver que nos din, pero antes imos barallar un pouco, que eso dásenos ben, Martín. Me digo un poquinho de soltar a lingua despois de estar enclaustrado. Pois comeza o recén decretado estado de parola. Adiante. Entón, bueno. cantos días levas tú, Martín? Porque hai xente aquí que leva 10, hai outros que levan 6, outros que levan... Pois mira, levo... que día foi cando saliu Feixóo? Era o 16 era luns, 16, 15, 14, 13, 12. Era o 12 cando foi esa charla. Pois mira, o 12, que de feito acabou esa ponencia, ese simposio. Pois claro, eu pireime correndo para a miña puta casa e apareceume o recordo na cabeza porque teño un libro da biblioteca para facer un traballo e dixen, ai, la hostia, que o prazo acaba mo luns e o luns aquí non pode vir nin Dios e vanme penalizar muchísimo. Entón digo, bueno, pues vou correndo porque a putada é que eu xa fun sen esperanza porque puña, nos comunicados tamén decían que bibliotecas e gimnasios e esa merda quedaban clausurados desde o momento do comunicado. E digo, bueno, vou chegar ali vai estar cerrado, pero eu que sei, vou, chego ali e tal. Claro, ves aquela xente ali sentada. Hola, que tal? E volle, mira, que o luns acábame tal, e día, non pasa nada porque o período amplíase a todo Cristo e calquera cousa chamas porque nós imos estar aquí ao pé do cañón inda que estés cerradísimo. E nada, solucionei esa puta mierda, volvín a casa, que se serían as 4 da tarde, e desde aquelas, un par de veces a tirar o lixo e aquí estou, que teño un callo no cu xa e un flotador que dá a gusto. Un flotador interesante, eso medra de carallo. Iba a dicir que eu non sei, cando estuve en magisterio que foi das poucas veces que collín libros para facer un traballo, porque en audiovisual xa se ve que non somos moi deso. Eu primei, en 2 anos de carreira, o primeiro que pillo tamén. Pois pillei varios libros, eu creo que debían pasar 3 semanas do plazo, e eu que fago nese caso, que tamén pasou que collín un fai pouco, eu chego ali
E digo, mira, para devolver e di, sí, dame, e eu, toma, veña, e escapo. Pa ti, ta logo, veña, chao, xa que te marchar, teño que ir... Marcho que isto é... Teño que ir indo para casa e... Voume preparar po coronavirus que ven nun par de anos, que isto é horrible. Un par de niños, imagina este día, que estivera xa prevendo. Ai. Sí. Bueno, a ti, que dicir, a min afectou menos estudos, e teño aquí notado un pouco de falar do tema. Sí, como nos afectou a rutina tamén, non? Sí, e a min, por exemplo, é verdad que a min está me recordando isto unhas vacacións aburridas, quero dicir, porque, por exemplo, eu en Nadal, en certo momento da miña vida, non era unha persoa de quedar moitísimo que xente, e a miña rutina non era moito máis que isto, era sair a tomar algo, tal, cos pais, e non era moito máis. Entón, por ahora non é pa tanto, pero bueno, como se vai alargando, pois xa verá que... Non, mas sí, de momento, oye, vas enredando, que se faz pequenos traballos de clase, que se xogas un pouquiño o LOL, non? O LOL, que o LOL que apareceu nas nosas vidas, o LOL, ahora de repente. Sí, nestos de má semana, verdad, estamos on fire. No que ves unha peli e tal, pois, oye, de repente, de momento, pois vai indo. Despois, cando te empeces a dar conta de que, pois, quedaches en parciais, vas ter un examen todo de todas as asignaturas simplemente tal, pois eso xa será máis rollo. Pero ese é o problema do Martín do futuro, eso ahora mesmo non me interesa. A mí o que me pasa é que, claro, eu xa non teño ningún examen máis na carreira. Solo me queda esa asignatura que é claro, o problema é que agora temos que ir alargando o tema, porque primeiro, tú para unha curtametraxe que necesitas cartos, necesitas actores ou actrices, necesitas xente xa temos porque somos os do grupo. Pero tú, neste momento de pandemia, a que actor ou actriz consultas para dicir, oye, mira, veste aí... Sí, Luis Tosar, que se moitas cejas, que moitos premios, pero tío non ten huevos de sair a calle a gravar cunha puta pandemia. As cousas son como son. Moito quen a hierro mata, pero despois... Compromiso ningún. E tamén as empresas tiñan medo unha das produtoras da produtora Rapaza, a produtora dunha das curtas, que as empresas despois desto pues van a estar un pouco apretadillas, van a estar un pouco como que sí, vou aportar cartos por aquí arriba porque estou afogado, sí. Efectivamente. En todo caso, sería institucións públicas ou tal, pero bueno, vaise facer difícil e haberá que afrontalo, pero bueno, sí. O tema temos xente afectada, xente cercana, está un poquito... Quen ten coronavirus? A ver, vamos facer unha lista aquí rapidísima. A ver, quen ten coronavirus, porque tú estás máis informado. Eu non teño nin puta idea. Pois o señor Jesús Vázquez, alcalde de Ourense. En serio? Ten coronavirus. O meu alcalde. O teu alcalde. Madre de Dios. Por nada. Obviamente, non viches o vídeo. Debíamos terte collido o vídeo que subiu a Twitter. É sarcasmo, joder, sí, xa sabía. Estoy moi bien y bueno, estoy divinamente aquí teletrabajando aquí, el Senado sigue ready, míranme aquí como teletrabajo, sí. Efectivamente. E está él, bueno, un montón de xente máis de políticos, claro, ainda onte sabía... Os políticos caeron todos, claro que sí. Que sí. Claro, entón ao final é unha cousa que se saluda, sí, que se pasou, señora, que sí, claro, que se o Pino Puente, que ao final, claro. Claro. O caso é conte o Simón, o que o tipiño este o das rodas de prensa, non? O encargado das pandemias. O deste o pelo. Sí, o pelo, sí, o pelo. O pelos. Pois ese está ainda onte decía, moi acertadamente, que el non lle gusta que os políticos e a xente que está dirixindo isto teñan uns resultados tan rápidos e lle fan a prova tan rápido. Claro, está feo. Que di que teñen unha pequena licencia que el non lle gusta, pero que, bueno, tamén é verdad que quen dirixe isto tampouco pode estar, bueno, é un debate. E efectivamente temos varios afectados. Un deles non é Jácome, porque Jácome sabemos que é un toro. Está mamadísimo. El sabe pasear igual. El sabe por pasear. Dentro, vai tocando todo, dá igual. Botar máis a... Dá igual. Non lle afecta. E outro que tampouco está afectado é o gran maquinote.
vamos a ver, que estarme nomeando a Jesucristo, por normal, a Jesucristo, unha mierda de tos non lle vai a afectar. Claro se Manuel Baltar, pues está na mesma na casa, pero dicindo, coronavirus, me cago en leche. Bueno, Baltar Pai xa nin cho falo, estará en Cancún, estará cun coco, eu que sei. Tamén están afectados, estuvo en cuarentena Pablo Iglesias porque Irene Montero, que é a súa muller, ministra de Igualdade tamén, pois sí que ten coronavirus, non sei como está ahora mesmo, creo que está alienada, está aislada. Alienada non, aislada máis ben. Está alienada tamén, está alienada completamente. E o caso que máis máis rabia me dá, rabia non, porque tampouco, pero pena, un pouco de é o deste señor que temos aquí, o noso Peter, o noso Presi Peter, que agora mesmo ten a súa muller, Begoña, non sei se é Gómez, creo, a súa nai e o seu sogro enfermos de coronavirus. Sí que é verdad que pegou fuerte a historia, duro, sí. E ademais que aparte de eso que estaba fronte de todo o tema. Entonces pois inda por riba. Sí, que ten unhas fillas tamén, entón, bueno, debe ser unha locura. E a verdad que Pedro, eu non sei, alguén está probando unha peli sobre a súa vida para dentro de uns anos porque creo que é apasionante. O que non lle pase. Esta década dos anos 10 creo que para él foi un bimba raca que vamos. Espero polo menos que teña os bolsillos cheos porque merece os ben. No, sí, a verdade, eu pago yo que queira Pedro Lavo que che dá gana porque vamos. A xente que fale mal delo que lle dé a puta gana, pero ese home é un héroe, caen hostias de todos os lados. E aí está, a ver, move un pouco a cabeza. E aí está o tío, aí está o tío, cunha medio sonrisa, Dios cho pague, amigo, Dios cho pague. Agora sí, agora goberno, Sí, ahora aí vai. Ahora. Bueno, entón tú estás ben, non, Martín? Eu estou ben, engordando, pero estou ben. A miña irmá e eu, miña irmá que está aquí presente, sí, que andades o Jurdanse, non? Andamos o Jurdanse. Andamos o Jurdanse que vamos. Eu doulle o Jurdanse, pero sen Jurdanse. Poñome aquí cunhas pesas e cunhas mierdas, bueno, eu que sei, algo sempre se vai facendo, pero. Eu invitábate, pena que polo que sexa non é posible porque igual tamén te invitaba para gravar, pero non. Entón. Non pasa nada, non fa falta que poñas excusas, non son tan recibido aí no Jardans, xa está, non pasa nada. No Jardans, pero a verdade que eu traíate para bailar aquí con nós, que verdade que si antía. A bailar todos xuntos, malo que o noso salón ilimitado, pero oye, bueno. Apandamos. E iso, a todo o mundo, dalles aí unhas recomendacións. Tú que fas ao día a día? Que fago o día a día? Pois mira, dependendo do día, a mañá non aproveito. Eu, dependendo do día, a mañá me la fumo e aparezco desperto ás 3 da tarde. Eu, maravilloso, imos comer. Despois sempre se despacha algún traballiño. Mira que, claro, é que, joder, moralmente non o ides ver nin vou mover a cámara, pero eu teño aí unha pizarriña e puxen os traballos e mierdas que teño pendientes. E joder, son 1, 2, 3, 4, 5, 6 e teño 3 tachaos. E joder, oye, un vens arriba di, vamos, hostia, se pode esta mierda. E cando ves eso, dis, pues ordenador, a xogar un lolillo que se está aquí de puta nai. E despois, pues, eu que sei, faz un pouco de ejercicio, unha horiña de ejercicio e tal, e eu que sei, e a esperar o día seguinte que vai ser a mesma merda. Joder, pero hai que buscar pero un pouco tristón, pero non tanto tristón. Mira, eu dixen, vamos lle fai un par de días, vamos lle dar un claro, pero con isto non se me vai ver. Pero me cortei o pelo eu solo, que te fixen aquí unha de Dios. Pero non te fixo mal, bueno, tampouco de que isto sexa calidad máxima. Vome facer aquí un leve degradado. Non sei, claro, que non sei como se ve. Aquí deste lado sí que se ve, non? Sí, un poquinho, sí, pero non está mal. Deste lado quedou ben, deste lado non sei se se vai ver. Aquí quedou super vasto, pero bueno, xa teño traballo, ir arreglando o pelo nestes días, eu que sei. Aos poucos, ata que quedes calvo. Hasta que quede calvo, da igual. Ata que vas unha cuchilla, non tempo vai a ver para que medre o pelo. Bueno, pois se parece, damos xa 20 minutos, parece que non. Imos cos audios audios e vídeos da Peñuqui, da Peña, das compañeras e compañeros. E isto non vai ser outra cousa que un amismo moderado.
Que por estar do de parola non imos ir cambiando as seccións tampouco, ou si? Nin imos deixar de ter amigos, sabe? Claro, temos amigos. Mentre non morra ningún, os amigos aí están. Aí están. Mentre non morra ningún, aquí mentre non morra. Pois imos con o mismo moderado con toda esa xente que, vamos, creo que nos vai ocupar máis tempo do debido, pero alargamos. Que hoxe é un día especial. Vamos a dar. Claro que sí. Imoslle cos rapaces, entón, non? Claro. A ver que nos contan. Con que empezamos? Parece ben empezar pola rama pola rama que están traballando como animales e sen medios eu penso que debido, si, podes, si, a ese aplauso diario, que todo eso que se sume Antía, por favor, que se sume Antía para facer máis ruido, sí, por favor. Aplauso, por favor. Pero tampouco fai falta, bueno, si queres. No fai falta salir, simplemente que se sube. Sí, gracias a ese aplauso é polo que se paga a sanidade, non por votar. Claro. Despois tú e eu votamos ao PP, pero aplaudimos. O aplauso está aí. Eso hai que gritarlo a acabar o PP, o aplauso, non o acabar o PP. O acabar o aplauso sempre hai que gritar un ala, e agora votar o PP. E agora o PP. Ole. Que máis aplausos en Galicia, pois sempre hai alguén que aplaude que vota o PP, entón pois sempre hai alguén, claro. Non hai xente que non. Que apande. Bueno, pois empezamos por esa rama. Pareceche ben? Sí. É a amizade nosa, que é Natalia. Na rama da medicina dentro da enfermería. Sí. Que estudou coronico, montoulle un pifostio da hostia. E imos ver entón imos ver a ver que nos conta. Vamos alá. A nosa Natalia, cando queiras, Natalia, podes. A miña rutina xa estaba a punto de cambiar cando empezou a cuarentena, e agora ainda máis. Ou seja, eu son enfermeira, e 1 de abril iba a comezar a traballar como enfermeira en Dublín, pero con toda esta cuarentena e caos, pois agora mesmo atopo nunha especie de limbo na que despois de meses de entrevistas e arranxar papéis e todo, xa tiña por fin todo listo, pero a mudanza está paralizada. Entón, ata como non se sabe canto vai durar isto, nin como vamos estar despois, pois polo momento a min estame guardando o lugar ali na empresa de Dublín de maneira indeterminada, e a espera de ver como se desenvolven as cousas, tanto para eles como para min, como para todos e todas. Entón é un pouquinho así, un pouco confuso. Por outra parte, como levo aquí o día a día? Bueno, de momento non o levo tan mal. O sea, a min, cando estallou todo gordo, por así decirlo, pilloume fora. Eu estaba fora nun proxecto da Unión Europea, en Holanda. Entón, como que non fui moi consciente de primeira man realmente de como iba agravando esa situación. Sí que era consciente de que estaba cambiando, de que estaba peor que cando nos foramos, pero non fui consciente da magnitude ata 2 días antes de vir aquí, e incluso ata que cheguei aquí. Xa cheguei e xa inmersa, claro, na cuarentena, non volvín sair da casa, o cal é un pouco tamén desconcertante. Pero, claro, non o vimos de maneira tan gradual, foi como de choque todo. De momento levo ben, ou seja, pensei que o iba a levar mal, sí que é un pouco tamén desconcertante, no? Estar na casa, estar vendo todo crise sanitaria e pola outra banda que non nos están chamando, nin a mí nin a moitas compañeiras enfermeiras da última promoción. Sí que é un pouco desconcertante se vivir pegado ao teléfono xa máis do común, no? Xa estamos acostumadas a que en calquera momento te chaman, pois agora máis, porque é un pouco estar recibindo a información de que non hai persoal, pero que o persoal que sí que estamos disponible non nos chaman. Entón, bueno, supoño que irán solucionando pouco a pouco. Nós tamén nos estamos movendo un pouco para facernos, en plan, facer saber que estamos aquí. E polo resto un pouco de calma, dedicando, non sei, ás inquietudes artísticas, a reinventar o fogar, a vivilo día a día, non tomalo como, o sea, todas esas super consexiños de internet, no? De intentar facer vida normal, elevar o día a día, van axudando ata que nos toque ir ali á primeira liña.
Tes, gracias Natalia. Aí está. Curioso este último que di, que vímolo antes para probar máis ou menos como se escoitaba. arroba Sergas, que non nos escoitáramos, escoitámoslo agora, que Feijóo, que é o que di, que a máis estaba dicindo que iba a contratar aos MIR do último ano, non sei que, bueno, é que non hai xente, a máis que se queixan en todos os lados, que non hai. E resulta que non chaman. Que eu, claro, a mí sorpréndeme, pero non sei como vai o tema, non teño ni puta idea, saberá máis ela, pero non, xa nos explicará en algún outro momento despois de todo isto. E é curioso porque ela foi enredando co tema de Irlanda. Dos casos que temos hoxe foi o máis putada. Sí. Pero oye, máis putada é mellor que levalo desa forma, levo bastante ben. Efectivamente. E é curioso que tamén anotei aquí, primeiro o de que ela en principio iba a ir a Irlanda xa en xaneiro, e retrasouse, entón e estuvo un tempo nunha residencia de anciás, que ahora mesmo son os focos efectivamente en Galicia, onde somos unha población envellecida, onde máis letal é o coronavirus, non? Tamén é curioso a xenerosidade e eu vou facer da empresa irlandesa, non? Que mantén o posto, que non é... Sí, eso sei dun sitio onde non se faría. Sei dun sitio ao contrario. Efectivamente. Tamén curioso que ela xusto antes de todo isto estaba de viaxe, vamos, que a pobre muller, pois pasoulle todos estes últimos meses. Sí, é verdad, pero oye, levo con bastante filosofía. Bueno, eso é mellor, por lo menos. Eu creo que a esperanza que ten ela é que lle manteñan o tema e oxalá sexa así. Sí, eso sí. E estar atentos ao de sempre, defender a sanidade pública, que co privatizar o tema non vamos a ningún lado, eu penso. Xa ves a Esperanza Aguirre, non está nun está ingresada nun... No, claro, bueno, ao final... Bueno, pues imos agora con... Vamos a ver que nos di David. Queres pasar o seguinte? Sí, perdón, di tú, efectivamente. No, a mí tanto me dá, digo. No, adelante. De verdad, acabo de dar conta que, Dios, é que somos maravillosos. Tú mira que diversidade de ramas. Onde queres ir? A informática, imos a informática ahora. Apetece. Pois veña, se che apetece, dalle a David, que informática algo deso sempre nos conta. E además David xa nos falara do que quería facer, do que iba a facer no último programa, que xa saliu. Vamos a ver que nos di do que lle está acontecendo neste momento. A ver como lle cambiou a marimba. Como lle cambiou o tema, que nos cambiou a todos de carallo. Veña. Cando queiras, Drive, que isto xa ves que... Aí vai. Bueno, boas tardes ou bons días, non sei cando estades a subir isto. Tardes. Nada, quería comentarvos como están sendo os meus días aquí en Ourense. Eu estaba a traballar en Coruña, como xa vos contara no último episodio. Nada, tiña unha viaxe programada para Londres, fai unha semana, xa casi cosis mundial que estaba a suceder, pois decidín non viaxar. Nada, levo pois unha semana aquí en Ourense, xa antes de que declararan todo isto. No meu caso non cambiou moito o que estamos a facer na empresa. Mandáronos a traballar por teletraballo. Nada, intentando evitar o estar con roupa de casa todo o día. Sí que unha das ventallas é pois poder madrugar menos, estar cerca da familia e poder realizar cousas na casa que non tiña tempo para poder facer. Pero, sí que notase o cambio de vida, o non poder sair, que para min é vital, pois sí que notase moitísimo. Vamos co segundo audio. Xa nos fala, curioso que fala de teletraballo. Inditex fixo un ERTE e non lle afectou a él. Non. A ver que nos di agora. Outra cosa que quería falar con Bosco é o tema de, a xestión ou a non xestión que se está a facer sobre este asunto. Ahora todo o mundo di non, é que eu se chego a saber isto fai tantos meses eu faría tal cousa, ou fai unhas semanas non era así, vale, ahora todo o mundo está a pensar niso, pero eu penso que ven de moito máis atrás. Ti non podes estar recortando en sanidade durante 5 ou 6 anos, xa non falo de Galicia, senón a nivel nacional, recortando unha barbaridade en postos de traballo, en material, é que non ten sentido ningún. Tanto neso como en temas de ciencia. Ti non podes ter un país que está concienciado a día de hoxe
tanto no mundo tecnolóxico e que despois pois, os porcentaxes de I+D sexan irrisorios, sexan pois dun menos dun 5%. Son cousas que hai que ter previsión. Por exemplo, eu son o primeiro en manifestarme, o primeiro en loitar polos dereitos das persoas, pero sabendo o que pasa, ti non podes celebrar un 8M con tanta normalidade sen controlar a afluencia da xente, é que non ten sentido. Moitísimas cousas en temas deportivos. Fai nada celebrouse un partido de Champions en Inglaterra con 3.000 madrileños creo que fora do Atlético de Madrid. Foran para lá xa con casos xa en Madrid diagnosticados, o sea, ainda non entendo como estamos a xestionar as cousas a día de hoxe. É normal que xente este con esta psicosis, non sabes se estás contaxiado ou non. É normal que nos quedemos na casa, pero tamén hai que ter un pouco de raciocinio e pensar por que chegamos a estos niveis de aislamento sin necesidade. Cando fai unha semana ou 15 días, facendo 4 ou 3 cousas, estaba todo solucionado. De novo voltamos falta un audio. Vamos a ver que nos di xa valoramos, Por outro lado, o tema do papel higiénico, xa non é nada que me está a sorprender. En todos os países é igual. Fai como 5 días fun ao supermercado, había unha familia con 7 ou 8 paquetes de papel higiénico, así que non é nada interesante. Pero sí que en outros países é igual. Por exemplo, en Estados Unidos fixeron un estudio e o que máis compran os americanos cando pasan estas cousas son cueiros pros nenos e cervexas. Así que non é moi diferente. O produto é outro, pero a metodoloxía é a mesma de deixar baleiros todos os supermercados. Tamén a porra de finalización desta cuarentena, sendo optimista, eu penso que será a finales de xuño, porque desde hoxe que xa fan 7 días, máis outros 15 van ser, pois eso, a finales de... Eu penso que en maio levantarán todo, volveremos a facer o parvo, seguramente, e estaremos outro mes máis, seguramente. Así que finales de xuño, como moi tarde, penso que estaremos fora. Digo que o 20, para ser exactos, o 20 de xuño. Tamén para sacar algo en claro disto e ver algo positivo nesta situación que é complicado, penso que unha das máis importantes é a contaminación, porque estábamos a ver que ningún país ou a maioría dos países non cumprían cos tratados de París ni con ningún informe de contaminación, e sí que con isto pois penso que vai axudar bastante. Tamén para xente que non pode estar cas súas familias, pois sí que está bastante ben isto de quedarse na casa, inda que non sexa forzoso. E por outro lado tamén a xente que non ten casa, porque isto é unha risa. Quédate na casa, stay home, pero que pasa ca xente que non ten onde dormir? Penso que non se queden, intento creer que non se vai quedar aí todo e que esta xente pois poda seguir nos albergues ou nos polideportivos que están dando para este motivo. Por último, recordarvos que toda esta promoción que se fixo no programa voso de Parola sobre Mondo Fashion, pois ao final é en vano, porque non vamos a poder celebrar o evento dado esta situación. Non é inviable para nós falar con patrocinadores ou con xente que este interesada no proxecto cando ainda non sabemos que día vai ser por esta situación. Non ten sentido ningún falar con xente de sonido, con xente de vídeo, con artistas, con modelos, con bailarines. Non venga nada que falemos agora con eles sin sabernos como vamos a poder organizar o evento. Así que nada, moitas grazas e lembrade, quedados hasta quedarse na casa, que é o que hai que facer. Un saúdo. Pois gracias, David. Aí está. A testemunha. Vaya, joder, fixo un croquis enteiro. Sí. Curioso porque hai moita xente que fíxome gracia porque David di moitas cosas con moito sentido. E tamén que se critica moito a xente que di que 8M non se tiña que ter celebrado. Non hai que ser un puto facha e un machista para darse conta de que eso pois era unha cousa, un factor de risco. Outra cosa xa que poder debatir que todo o mundo estaba tiña outro chip nese momento,
É complicado, pero bueno. Claro, é fácil de entender que quen fala desa manifestación fala de partidos un partido que foi xogar o Valencia a Bérgamo, que é a puta cuna desta merda en Europa, e claro, non é só focalizarnos no 8M, en xeral todos ese tipo de acontecementos que foi unha puta locura. Efectivamente. Cancelou David un viaxe a Londres, cancelou xunto cos seus compañeiros e compañeiras de Mundo Fashion pois ese evento, igual que estamos nós cos cortametrajes que non sabemos que con íbamos facer, pois pasa iso mesmo, porque as empresas tamén é verdad que depende moito de como se tome este paréntesis. Igual as empresas despois depende de cales están tiritando, ou hai outras que, como a nós co cortometraxe, estamos desexando seguir. Entón pois claro, igual depende de que empresa, que sector reactívase no momento, porque reactívase no momento porque estamos todos desexando volver á normalidade, ou estás un pouco tiritando, non podes meter cartos en ningún lado. Falaba, por sorte, de que el non... Sí, de que non lle afectou. Non afectou, tampouco dixo nada deso, pero eu sobreentendo que el por sorte está teletraballando en plantilla, claro. Claro, e non hai arte para el, indita sí que o fixo. Tamén decía o dos cueiros ou dos pañais en Estados Unidos, que vamos, que a histeria é total e absoluta. E bueno, moitas gracias a David, a verdad que perfecto. Un análise. Isto é un ensayo. Despois estamos nos en bachillero na ESO pensando como se fai un ensayo, como se fai un comentario de texto. Así, David Serantes explicacho, sen problema. Moi ben, David. E estaba pensando eu, non sei canto tempo levamos, os dous seguintes facémonos tamén, deixámonos pro seguinte, que facemos? Vamos ahora mesmo en 37 minutos. Claro, a ver, tampouco... Bueno, pois podemos los deixar, se queres. Parece unha barbaridade. No, tens toda a razón. Imos co franquismo galego e deixamos a Ricardo, noso amigo, xa ten vido por aquí, e xa nos ten apoiado varias veces, que ahora mesmo está en plantilla, ten unha sección propia no Larguero da Cadena Ser. Na Cadena Ser, sí, correcto. Temos que ver como afectou o de estar agora traballando, que antes era becario, ahora traballador, como está levando, máis en Madrid, vivindo el solo, porque ahora mesmo está solo na casa, pois queremos ver como pasa. E con esa temporada acudindo o edificio da SER, troncho importante. E Mario, Son Mario, que é un youtuber, xa sabedes, que fai tempo que nos falou para poder colaborar, e non nos é fácil, non sempre, porque tamén estaría ben colaborar noutras circunstancias, pero bueno, por algo falamos con el para que nos dixase, e tamén en certa maneira porque el, bueno, aparte de youtuber, ele é deportista, polo que vemos en Instagram está mantendo unha rutina últimamente. Entón, bueno, vamos a falar, que nos falen un pouco deso, ou non, ou do que vexan. Vamos agora co franquismo galego, entón, non? Sí, deixamos a estas dúas personas descansar e no seguinte, pues, así tamén imos... Sí, imos repartindo. Claro, non, eso. Veña, pois franquismo galego, recomendamos algo para ver que é moi importante, porque que digan despois das artes, para ver que quen vive ahora sen música, sen audiovisual e sen outras cousas. Toma, ole, este aplauso vai para ti, toma aí, venga, ole. Veña, franquismo galego, e en galego, ademais, vamos a ver. Claro, digo. A ver, ocurrixe algo que dalle aí, muchacho. Pois claro que sí, no momento que me dixeches que había recomendación, pois veuseme a cabeza. Dirás, puta merda, pero é que pareceume curioso. Tes visto algo do Perdomo e o Touriñán? Que andan facendo unhas vainas directos? Sí. Pois a min pareceme, tú dirás, puta merda, pero joder, a min pareceme curioso. A ver, alguén que seguro que non recomendaría eso na vida sería o Son Mario, que vai colaborar connosco. Eu creo que escoita ese día, pero bueno, porque aquí eu tampouco porque o Touriñán non me fai ni puta gracia, pero Perdomo sí. É como pa gustos, cores. Eu simplemente, de todos estes días que levan feito, penso que fan no perfil de Touriñán, ou non sei se se van turnando, ás 11 da noite, me parece unha cousa así. Con que sigas algún dos dous xa te aparece que están compartindo. Bueno, sí, eso tamén. Oye, non son fan de Touriñán, Perdomo faime gracia, pero
como nós aquí non censuramos a nadie, pois a quen lle guste bien e a quen non lle guste, pois que vaya a dar un paseo, se quere, se prefire dar un paseo. Podemos recomendar o Festival Son da Casa, que é o equivalente, como diríamos malamente, el Yo me quedo en casa gallego, ¿no? Me encanta, sí. No, o Son da Casa, que é unha réplica casera de Son do Camiño, que é de directores de Instagram, de artistas galegos e artistas galegas, e do mesmo, estánse facendo iniciativas por Instagram e por redes sociais moi chulas. Sí, hai para todos, gustará máis ou menos, pero oye, tes diversidade, apañas o que queres e xa está. Aparte deso, hai moita xente que está abrindo contidos feitos en Galicia e en galego para velos gratuitamente na rede. Tú miras ese un idiota que non tiña visto a Esmorga, abrírono ata cando foi? Ata hoxe, non? Entón a mellor ainda podo vela. Sí. Pois terei que andar rápido. Aí está. Sí, de feito eu que iba a recomendar que os das Morga, Ignacio Vilar, bueno, en toda a productora. Sí, justo, vale, piseicho, perfecto. Recomendaron, tranquilo. Non, que iba a dicir máis cousas. Publicaron as Morga en Vimeo, en boa calidade, en total completa, para vela. Original, en subtítulos en xaponés, en sí. Efectivamente. Boa película, verdad? E aparte deso, o que dicía, que a xente do novo cinema galego fixo unha páxina con un montón de curtas, curtas feitas incluso por algúns compañeiros da miña facultade. Hai moita cosa para ver tamén en galego, e tamén hai xente incluso que está subindo series como Dragon Ball en galego, para quen quera volver toma, eso sí, pola nostalgia. Toma, eso sí que non o vin, pois hai de todo. De feito, o noso amigo Abel compartiu. E iso, que hai cousas para ver, sempre as houbo, e agora que a xenerosidade pois reina un pouco, velas e recomendalas e darlle publicidade, porque o caso é ver as Morga e dicir, estou vendo as Morga, que iso que tamén interesa un pouco. Home, claro, non quedalo para ti, non ver as Morga, ver as curtas do novo sector audiovisual galego e dicir, estou vendo esta curta que está de putana, e de haber coñecer e facernos favores a verdad ao tempo que nos entretemos. Claro. E todo isto, Martín, en galego, non en outra cousa. É que máis podes pedir? Bueno, pois este foi o primeiro estado de parola. Que te parece, Martín? Magnífico, a verdad. Que non vai con sarcasmo, a mí me parece de puta nai, tremendo. Última apreciación sobre David, que decía optimista, pero bueno, vamos a ver canto dura isto. Verdad, queres facer ti tamén unha porra? Dicía en xuño. Sí, en xuño. No, pero decía que salíamos antes, facíamos o parvo e volvíamos para casa. Sí. Bueno, temos aquí o calendario no boli este. Ti que dis? Non terás un boli destos que sale un... Eso é unha maravela. Eso é unha maravela de bolígrafo. A ver, 2020, estamos en marzo, 23 de marzo, ¿no? Sí. Vamos unha semana, 2 semanas, ata o 11 está... Xa van 2 semanas, chaval. Madre de... No, vamos unha. Bueno, vai facer a segunda. Sí. E o remate é o 11, sábado. Por ahora, que teño que aprobar no Congreso e tal, pero na Vigo presentaron que esa semana seguinte de Semana Santa ainda non temos. Ainda temos teleclases magníficas. Pois eu quero ser optimista máis que David. Eu digo que en maio estamos fora. Eu a seguinte semana de Semana Santa, o 25 de abril, por aí, eu digo que sí. Eu digo que estamos fora. Que xa bastante A finais de abril? Sí. Tú crees que non? Eu en maio penso que sí, pero tampouco diría o 4 de maio estamos fora. Non sei, a ver. Cousiñas, eu que sei. Verémolo. Isto contarémolo aos nosos netos, se os temos algún día. Sí, estaremos atentos porque non estamos a outra cosa. Sí. Bueno, sí. A ver, que pasa? Voltamos próximamente este estado de parola e faremos tantos como se nos dé a gana durante este tempo de cuarentena, que vai ser longo. Entón, sí, creo que ainda queda estado de parola para rato tamén. Mal será así. Cantos ves? Cantos vislumbras? 5. 5? Unha semana?
No, si podemos facer máis, pero bueno, cada menos. Depende como se nos vaya indo a cousa, pero bueno, eu estou contentísimo se vamos conseguindo que máis xente nos conte como está pasando o tema. Sí, de feito temos esos aí na recámara e tamén abrímonos desde aquí, abrímonos dicimos a Twitter, nós temos, non sei se temos queredes decirnos como está pasando o vosso tema, pois contactádenos a Twitter. Claro, ao final se saes nun programa, pois xa dis, pois mira, xa che fai como máis gracia, non é? O caso enredar e pasalo ben. Se queredes sair nun programa dicíndonos que tal vai a cousa, que tal levades o tema, contactade por Twitter. Sí. Non sei se temos os mensaxes directos abertos, senón abro o seu agora, xa está. No seguinte estado de parola, vémonos. Ata a próxima, Martín. Ata a próxima, Iván. Recordade, quedade na casa, que estamos ben a gusto. Veña, cuidarse, xente. Hasta logo.